Porque eu creo que hai que corrixir a pobreza que ten esta norma. Creo que o Partido Popular o pode facer mellor. Elles dou a oportunidade de facer realmente unha lei de transparencia e unha non unha lei de propaganda electoral. Entón, se realmente queren, van a ter a oportunidade de presentar unha lei que realmente sexa e teña suficiente seriedade como para que podamos ter en consideración e falar lealmente de transparencia e dos deberes que o goberno ten en relación con esa transparencia. Falaban vostedes de que sí, as fotografías de Feijó con Marcial Dorado eran unha fotografía, pero as fotografías se toman de algún sitio. E que cando alguén lle saca unha fotografía facendo algunha actuación ilícita ou cuestionable, eso non quere decir que esa situación non se dera. A fotografía reflicte simplemente o que se diu. Pero tamén, e ainda aceptando que a corrupción é unha cuestión individual, é unha cuestión de persoas, está claro que ningún partido apoia os seus corruptos como Partido Popular. Ningún partido foi quen de loitar tanto pola defensa dos seus corruptos como Partido Popular. Dende Luís se fuerte hasta o que está ocurrindo actualmente en Ourense. Ese é o reflexo do Partido Popular. Por eso esta lei de transparencia escapa de dar verdadeiras explicacións e de poñer en ese portal de transparencia todas as actuacións do presente goberno. E esta lei se aproba para o próximo goberno. O cal indica que vostedes teñen moito, moito, moito que tapar. Moito que tapar. E esa lei non recolle obriga de crear as comisións de investigación que se soliciten pola oposición ou que solicite a cidadanía. E aí temos Angrois sin ser capaces de investigalo, aí temos as caixas de aforros galegas sin investigar, e aí temos outras moitas cuestións sin investigar sobre corrupción. Por que o Partido Popular ampara que non se investigue os corruptos? Todas as cuestións, din vostedes, que as emendas á totalidade, decía a voceira do Partido Popular, esconden ou tratan de esconder outras cuestións, ou de poñer en rima da mesa outras cuestións. Porque todas as cuestións teñen que estar en esta transparencia, todas. E non é certo que aquí se dé toda a información sobre contratos, mentira. A mí non me vale de nada que o Consello Galego de Relacións Laborais teña colgados todos os convenios de Galiza. O que estou dicindo é que a Xunta ten que decir que convenio se lle aplica aos traballadores de cada empresa concesionaria concertada, vale? E que se explique, por exemplo, que os traballadores de Seaga non teñen convenio e se rixen polo Estatuto dos Traballadores, o cal é un auténtico escándalo democrático. Esas son as cosas que vostedes queren ocultar e que por eso se refiren a que xa están no outro lado. Eu, ademais, lle direi que votei que non a lei de participación cidadá e volvería a votar que non, porque outra lei que nace corta, que nace para dar propaganda e publicidade ao Partido Popular e non para propiciar a participación cidadá, que ao final ten que participar a través de como fai agora, a través dos grupos parlamentares. Non se modificou nada. É o mismo que acontece neste momento. O de os fins de fins comerciais da información pública o recolle o proxecto de lei, non me diga que non, porque o recolle. Hai datos que non se fala tampouco, ni se lle dá transparencia como evolución do emprego público. Cantos contratos a tempo parcial se están facendo? Cantos contratos a xornada completa? Canto personal se está sustituindo? En que condición se está traballando? Cales son as ratios que se están empregando? Tanto en sanidade como no ensino. Moitísima información que non se dá. Tamén o Consello de Contas nos está advertindo do abuso dos concertos sanitarios, do abuso da fórmula público-privada. Non sabemos como están tampouco a precariedade laboral creada polo Partido Popular con a subcontratación de la contratación de la contratación que se está permitindo facer dende a Administración Pública. Remátaseme o tempo, reafírmome en todas e cada unha das cuestións que poño na miña emenda de devolución. Apoyarei as emendas de devolución tanto do BNG como de AGE e lamento que outra vez teñamos unha lei que vai a durar
pouco menos dun ano, pouco máis dun ano, porque deberá ser cambiada por un goberno realmente democrático. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.